Boas, xente, que tal? Como estamos? Benvidos ao novo programa 82 desta quinta tempada. Dime conta outro día, xente, que cambiei a cámara de posición a que me vedes vos cando presento. Cambiei de lado e dime conta que nos primeiros programas, dende que a cambiei, que levo como tres ou así con esto cambiado, estaba falando para o outro lado. O sea, a cámara está aquí, onde estou agora mirando para vos, e eu estaba falando onde a tiña antes, que é do lado onde me ven os convidados. Así que pido perdón por falar e non mirar para a cámara, aínda que a xente que poida estar escutando isto en Spotify con audio únicamente, pois non ve cámara ninguna, así que non pasa nada. Pero, vamos ao importante, que estamos co programa, como digo, 82 desta quinta tempada, neste tramo final do quinto ano da quinta tempada deste proxecto, que está traendo cousas tan boas como a conversa que imos a ter hoxe, que é unha das causantes de que, como levo repetindo últimamente, a tempada non remate en xuño, sino que nos vamos a adentrar moito en xullo, pero que hai conversas que hai que facer sí ou sí. Así que, calo a boca, porque vou a poñer xa ao noso convidado, que é certo que cando isto salga xa o tema xa ten un pouco de percorrido, pero que no momento no que estamos a gravar isto, pois ven de estrear nova canción, porque hoxe, xente, temos con nós a Aprendiz. Que tal, tío? Como estamos? Moi boas, todo ben, Dani. Eh, Encantado de estar aquí, a verdad. Dicía que cando isto salga xa a canción vai a ter casi un mes Mm, de vida, ese As engurras da man da miña avó, ese último temiña que sacaches, pero estamos grabando isto con escasas horas dende que sí, saliu. Así saiu que onte. claro, a primeira pregunta é obligada. Como estás con este lanzamento? Pero moi contento, a verdad. Me vou fechar aquí. A verdade é que moi aliviado porque esta canción foi das primeiras que xurdiron arredor do disco. Leva feita 3 anos xa e a verdade é que sacala foi un proceso pois que me aliviou bastante. Xa tiña moitas ganas de ensinala. Despois te preguntaré un pouco máis en profundidade pola canción, ¿no? Porque vamos a poñer primeiro en situación, pero claro, por deixar así un pouco para que a xente entenda, ten pinta de que posiblemente sexa a canción máis persoal, máis especial do proxecto, ou das máis especiais. Eu creo que non é a máis persoal, porque hai unha aínda máis íntima no disco, pero sí que é a máis especial porque é a que canaliza todo o sentir do disco. Todo o obxectivo que tiñamos, que eu tiña, e a motivación do disco está totalmente recollida en esta canción, en poñer en valor a miña abuela, e todo o legado que ela, pois, creou co seu traballo e co seu a través da súa vida, basicamente. Entón, este disco que é moi en parte dedicado a ela, ten nesta canción moitísimo sentido. Ademais, tendo en conta que esta é a primeira canción, como che digo, do disco, a primeira que fixemos, non a primeira que gravamos, pero si a primeira que formou parte do concepto e ademais foi sempre a primeira canción do disco, o sea, o track número 1. Que pasa? Que despois, pois, creamos unha intro. Entonces, ahora no tracklist final vai ser o track número 2, pero conceptualmente sempre foi a primeira canción do disco. Mira, vamos a falar da canción un pouco máis en profundidade do proceso, do disco máis adiante, pero claro, ti acabas de dar unha clave que é algo que eu aquí sempre poño en valor, que os discos salen no momento, as cancións salen no momento que sexa, se gravan no momento que se grava, pero hai un traballo previo aí a composición que se fai con moito tempo, os arranxos, todo o que hai detrás. Claro, ti dicías agora 3 anos desta canción, entón claro, hai que ir un pouco aos inicios, non, do que é Aprendiz, non, do que é o teu proxecto, do que é esta etapa que estás emprendendo, que non é que de repente fai un ano e pico apareceses en redes e dixeses, ala, vou empezar a presentar isto, e empezases ese momento, senón que
todo ven de moito tempo para atrás, non? Sí, totalmente. Eu levo facendo música dende 2019, publiquei a miña primeira canción. Que pasa? Que fixen música en castelán sempre, porque, bueno, nós facíamos digamos, da forma máis precaria que te poidas imaxinar. Gravámonos entre amigos, subíamolo entre nós e era un pouco así. E saquei un disco en 2022 que se chamou Aprendizaje, e foi un disco que me apartou moito da idea de facer música. Non, digamos que non quedei contento, e foi, pois, unha fonte de frustración moi grande, a pesar de que o disco, pois, obviamente teñolle moito cariño, ¿no? Pero a raíz dese disco estiven 2 anos sin escribir, sin valorar a posibilidade de facer música, totalmente alleo. Que pasa? Que despois dese proceso, digamos, de descanso, empecé a escribir de volta e, pois, co matiz de que, empecé a escribir en galego. Eu xa escribía en galego porque eu sempre escribín nos 2 idiomas. O que pasa é que o galego tiña o máis, é verdade, reservado a cousas máis literarias, por así dicilo, porque a mí tamén me gustou sempre escribir narrativa e demais, aínda que para min, e en galego sempre escribía. Pero empecé a aplicalo tamén á música nese momento. E a raíz dese proceso empecé a escribir as cancións que hoxe son parte deste disco que vai saír, entre elas As engurras da man de miña avoa, que habendo de todo no disco, porque o hai, pois a temática principal son, pois, o que se pode ver nesta canción, as raíces, a miña familia e todas estas cuestións. Pero sí, digamos que este disco, o proceso de creación foi moi largo. Empezou en 2023. De feito, eu fun ao Ceibarrimas en 2023, que creo que ti me coñeciches daquela, presentando xa estas cancións, pero con instrumentales de YouTube, porque naquele momento todavía non se crearan, simplemente estaban escritas e eu, pois, leveinas ao Ceibarrimas con instrumentais de YouTube. Non sei se te apetece falar desa etapa dese disco en sí, dese disco 2022, non sei o que che apetece ou o que queres contar, pero sí que te quero preguntar, xa digo, o que ti queiras, e se non queres, pois lógicamente non pasa nada, non? Pero esa parte que dicías da frustración, non? Esa parte de dicir, sacas o disco, non quedas contento e te apartas, que é máis normal eso do que a xente pode Mm, pensar de cando, porque eu levo dicindo un tempo que eu hai xente da escena galega e xente que coñezo que sacou cousas últimamente ou nos últimos anos e que agora están un pouco tamén como cansos, un pouco como desanimados, que, bueno, pois as cousas non saliron como eles pensaban ou por X motivos. Entón, sí que me gustaría saber se ti te apetece falar, se non, pois xa te o pasamos para tal, sí, sí, entender sí. un pouco máis o porqué desa frustración para que a xente entenda que a frustración e o parón é algo máis habitual do que poida aparecer, sobre todo a niveles underground, a niveles máis baixiños da pirámide musical como pode ser o caso, pois, teu nese momento, sobre todo. Sí, sí, sin duda. Sí, eu creo que é máis habitual e tamén máis necesario do que parece, porque, bueno, basicamente por un motivo principal, que é que obviamente ia decir a industria, non quero decir industria no sentido capitalista, senón, pois, a cultura da música e demais. Eu creo que exixe, sobre todo o que dis ti, en niveles baixos, exixe moito de ti, moito tempo, moito esforzo, moito traballo, poder compaxinalo, obviamente, coa túa vida, e os resultados, pois, non sempre son os que esperas. Entras nun proceso de incertidumbre, de non sabes se o que fas, falo por min, estou falando Sí, dende sí, o sí, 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 persoal. claro, claro. Non sabes cara a onde vai, anos de proceso, sabes? Porque, joa, pois, ao mellor este disco do que falamos saliu en 2022, xa che digo, levo facendo música desde 2019, ademais cunha produción moi intensa de música, e
e pois non ves resultados, non lle atopas ese camiño, non ves progresos. Mm. Entonces empezas a preguntar si merece a pena, si non merece a pena, si é o que queres, porque claro, cando estaremos de acordo casi todos os artistas en que cando un empeza a facer música, isto é unha fonte de, pois, de alegría, de algo positivo na túa vida. Pero cando de repente se empezan a cambiar eses sentimentos tamén por sentimentos negativos, de frustración, de incertidumbre, como digo, dis, vale, isto é un hobby, isto fago porque me gusta, pero estáme generando cousas negativas. Entonces, aí é un proceso difícil de decir merece a pena ou non merece a pena, sabes? É que ese é o gran problema, que moitas veces a industria como tal, lóxicamente a industria dende o punto de vista bueno, incluso capitalista, incluso de cartos, e non tanto de cartos, inculcan, non? E de que todo ten que ser publicar algo que hai que ter unhas cifras altísimas, que como de repente non chegues a 1000 ointes en 7 días ou en 2 días, xa todo é malo, que tes que ter non sei cantos concertos, que tes que ter moitas cousas que parece como obligatorias que hai que facelas moi rápido, que poden provocar isto que ti estás a comentar, non? Que ti sacas e ti, hostia, é que joder, non cheguei a isto, non cheguei a isto outro, te faz unhas ilusións, pero porque te obligan a ter esas ilusións, porque parece que todo ten que ser dun nivel que, claro, te frustras e o importante de cando un empeza a facer algo, arte, música, escribir, pintar, crear contido, calquera cousa que o público o pode consumir, que estás facendo de cara a xente, como non haxe ilusión, é que non merece a pena porque, claro, non tes cartos, non gañas cartos. Perdes tempo, estás gastando tempo en algo, pero se non tes ilusión, Totalmente. todo eso non merece a pena e creo que como decías ti, é máis necesario parar e a veces te frustras por parar, diste, hostia, que estive 3 anos facendo música, saco disco e agora paro. E moitas veces podes ter ese pensamento de, hostia, e por que paro tamén? Porque se paro non sei que, pero ao final hai que facer caso á mente e non pasa Sí. nada por parar. Sobre todo o que dis ti, de que te obligan de algún xeito, é o punto que me parece máis importante, porque estamos no momento no que, bueno, isto xa é sabido, ¿no? Pero de tanta conexión e de estar en contacto con casos de éxito instantáneo, con casos de ao final quérenche vender a idea de que, pues, de que todo é posible, de que solo depende de ti e de que se non consigues é a túa culpa, bueno, Sí. toda esta cultura, digamos. E claro, un tamén se pregunta: "Son eu o problema ou que me están vendendo, que estou comprando?", porque tamén somos nós como consumidores os que debemos ser críticos con isto e verte metido nesa dinámica é moi difícil, o sea, é horrible. Eu sempre recalco, é certo que no mundo da música hai casos de explosión moi rápida, temos o caso moi claro aquí cercano de Nove Louro, por exemplo, de que de repente saca aí as primeiras cancións, saca disco, lo peta e ahora mismo posiblemente sexa dos artistas galegos que máis Sí, xente move. Pero moi sin duda. cerca del hai outro caso que é o exemplo moi cercano aquí galego de que non é todo tan rápido como é de Rapans. O sea, na mesma casa temos a un rapaz que o petou moitísimo bastante rápido e elevou moito e temos a de Rapans que empezaron a facer música no 2018 que agora son grupo principal da escena galega, que agora están en todos os lados, pero eu funos a ver no 2022, por exemplo, no Milladoiro, éramos moi poucas persoas, funos a ver nun festival no Lorofacu, éramos 20 persoas nunha sesión vermú, entón, moitas veces parece que todo ten que ser o caso de Novelouro, e o normal é máis o caso de Rapans, ou o caso de Tanxugueiras, que Tanxugueiras levaba moitos máis anos facendo música antes do boom do Benidorm Fest. E, e non pasa nada por tardar, moitas veces, porque ao final ti podes ter un disco moi bo, ti podes ter unha canción moi boa, ti podes ter algo moi bo,
E non que a xente non o consuma en millóns de cifras, non quere dicir que sexa malo, pero claro, fanche pensar que sí, fanche pensar que o problema é ti. Sí, e os dous casos, tanto de Nove Louro como de Rapans, teñen valor por si sí mesmos, Sí, sabes? O sí, sea, sí, sí. quero dicir, pero o que decías ti é máis normal o de Rapans, sabes? E de, e de, e de feito, eu creo que é máis bonito incluso, sin desmeritar obviamente que eu creo que Nove Louro é espectacular e que merece todo o que ten, creo que é máis bonito, sabes? Porque non quero decir que un non firmaría petalo cunha Home, primeira canción. a ver, eu creo que a ti te digan agora, oye, que ahora con esta canción lo vas a petar Claro, muchísimo y vas a empezar a facer miles de concertos e vas a hacer non sei que, lóxicamente, a min me din mañán, oye, con esta entrevista con Aprendiz te vas a facer mega famoso e te van a chamar da Radio Galega e vas a ter un programa que che van a pagar 5.000 euros ao mes. Lo firmo, e ti tamén o firmas, todos, lóxico. todos firmaríamos eso. Pero hai que, o que dis ti, hai que darse conta de que non é a norma e de que as persoas que consiguen desa forma é porque deron cunha clave que sí que ao mellor pois non todo o mundo pode encontrar da mesma maneira ou a mesma o mismo ritmo, sabes? Hmm. Ou simplemente unha conxunción de circunstancias que pois levaron a eso e que a persoa souba aproveitar moi ben, como creo que é o caso tanto de Noble Ouro como de Elegido, que souberon dar con esa clave e atoparon ese boom. Sí. Pero bueno, parece un moi bo exemplo do Rapans porque, joa, fíjate, desde 2018 eu creo que referentes ao mellor convertíronse en 2023 co disco de Foi co corazón como un after. sí, Foi o que lles fixo un pouco tal, pero que aínda lles vi outro día unha entrevista no que decían que tardaron moito incluso eles mismos de decir, hostia, estamos aquí medio petando, hai que centrarse nesto dunha maneira máis tal para tentar aproveitar isto, porque casos no mundo da música, xa non en Galicia, senón no universo mundial, non, como se di, de xente que o petou cunha canción e despois desapareceron por completo. Despois hai xente que o petou cunha canción e vive desa canción e fai concertos por aí que tal, pero hai moitos casos de grupos que o petan cunha canción, o seguinte tema que sacan nada, o seguinte nada, sacan un disco, desaparecen por completo e a súa carreira non é que se vaya a la mierda, pero parecía que iba a ir para arriba e vai para baixo, porque hai moitas cousas porque se vende moito esa cultura del esfuerzo. De intenta, esfuérzate, non sei que, que é certo que hai que esforzarse, hai que facer as cousas, tens que intentar facelo mellor, as redes, que ahora falaremos tamén de eso, hai que cuidarlas, non sei que, non sei canto. Pero ti dicías eso, é unha conjunción de cousas que tens que estar a canción perfecta, que escoita xente X, que se mova, que non sei que, e despois ser capaz de aproveitalo. E é unha putada cando non eres capaz, a túa mente non é capaz de xestionalo. De cando non pasa eso, ou incluso, cuidado, cando pasa, eu, joder, o que falo con Martín, o que falo con Novelouro, que ainda estuve un outro día falando con el, veselle unha persona que por suerte, creo que tamén por ter na casa esa figura, non, de xama e demais, que está sendo capaz de levar isto que despois é un risco moi grande cando de repente ti o petas moito e empezas a ter en pouco tempo ese éxito. Isto de aquí, o mismo que ti petaches ou tiveches que parar non con este traballo nese momento que deixaches tal, o éxito tamén é moi perigoso porque como a cabeza non este moi centrada, gestionar todo eso tamén é complicado. Cuidado, que é bonito, pero ao mesmo tempo difícil. sí, eu creo que eles, bueno, todos eles, non? Kid Mount tamén, ou Maseda, que están tendo ese momento tan dulce, creo que teñen a suerte de que son amigos, de que están sabendo xestionar eso de forma superguai e, bueno, en especial Novelouro, seguramente Elegido tamén, que é máis novo e sí, ter xente cerca que che axude a aterrizar un pouco esas cousas e esa parte tamén é importante. Seguro, o sea, eu estou non vivín eso, pero seguro que tamén é un proceso complexo. Pero falemos de ti, que eres ti o protagonista hoxe, e claro, ti dicías agora, non, que deixas de facer música, tes este momento máis complicado un pouco, non, neste ámbito polo menos,
pero de repente empezas outra vez. Empezas a querer. Que foi o que che fixo clic? Porque claro, ti paras por completo, non queres saber nada, non queres nada, nada, la música non lo quiero, despois de ser unha parte importante para ti, pero de repente volves. Tes esa motivación. Que foi o que che provocou? Si é que lembras ese momento no que todo cambiou na túa mente, polo menos. Pois teño bastante claro. Eu creo que, bueno, decir tamén que, como xa te imaginarás, á par que me pasa isto ca música en 2022 con este disco, tamén hai cousas no ámbito personal que están provocando que eu non me sinta tan motivado. Cando se estabiliza un pouco a situación a nivel personal e teño ese proceso de volver querer, eu creo que o punto clave foi o que eu estaba escribindo e o sentido deste disco. Que sea tan que sea tan persoal, que sea tan familiar, que me puxo de novo que me puxo en contacto con cousas importantes para min, de repente escribir sobre miña abuela, sobre miña nai, sobre, pues, a miña infancia, os meus irmáns e demais, eso foi moi importante, porque claro, eu como che decía antes, veño do rap, quizais as miñas motivacións, cando estaba co proxecto anterior, Mm. eran unhas, de repente cambiaron a ser outras moito máis cercanas, máis íntimas, e eso fixo que para min valera a pena todo, sabes? Porque de repente, pois eso que eu estaba escribindo era moi importante para min e conseguir levar eso á música foi o que fixo que de repente a música volvera a ser bonita para min, sabes? Mm. Claro, porque este é unha tamén sempre digo, non, un pouco unha das claves que tamén hai desa motivación onde de escribir, de que claro, cando a música é liberadora, cando a música te permite conectar, porque neste caso estás conectando cas túas raíces. Eu estou seguro que, home, máis alá de como pode ir o disco, que lóxicamente oxalá vaya moi guai, oxalá pois poidas conseguir moitas cousas e demais, eu creo que agora mismo seguro que co que estás a facer, co que significan estas cancións para ti, máis alá do que poida pasar, xa te está merecendo a pena todo, verdad? De estás conectando e seguro que na túa casa, a túa xente, pois con estas cancións e co que estás a facer, pois tamén o están a valorar de outra maneira, que con eso é unha tontería, pero non o é, porque xa sirve para algo o que estás a facer. Totalmente, eu sempre o digo, eu creo que xa ganei co disco, non só por iso, senón tamén porque o disco, fíxome coñecer xente que despois se quedou na miña vida e sí, o sea, ese proceso a mí xa me fixo ganar. Moito máis alá de como funcione a nivel de cifras ou a nivel de tal, eu considero que o disco xa pagou a pena totalmente e estou moi contento con como foi este proceso. Pero bueno, ogallá funcione tamén nos outros ámbitos, ¿no? Pero que pagou a pena e que me fixo ganar, totalmente, totalmente. Como lembras eses primeiros meses, eses primeiros anos, porque claro, como decías, llamamos xa uns anos traballando neste disco, ese proceso de ir pouquinho a pouco conectando co teu pasado, ca túa vida, ca túa xente, ir pouco a pouco escribindo, porque a mí non me gusta moito, sempre o digo, preguntar por os procesos creativos, entendo que cada canción ten os seus tempos, o porqué de un tema ou outro cada vez cambia, de repente porque vives algo, porque alguén che fala, porque non sei que, pero neste caso que me interesa un pouco que expliques o que che foi levando a facer este percorrido que pouco a pouco imos ir coñecendo ata a salida do disco. Pois, aquí, señalar que eu teño unha forma de facer música moi concreta, porque eu escribo as cancións e despois, eh, doulles música, por así decirlo. O sea, o meu disco está escrito moito antes de ser cancións. Non está quizáis, pois estruturado como vai quedar despois, pero o que é o texto, o que é pois a escritura é previa, sabes, ao proceso de musicalizar esas letras. Entonces, para min Campo foi un disco en todo momento,
Nunca houve 4 temas nin 5 temas, sempre foi un disco. E, e nada, cando empecé, cando xa tiña esos 6, 7 cancións escritas e sabía que quería facer ese disco, empezaba a moverme e a valorar que produtores poden dar vida a esas cancións. Nese proceso foi moi importante conocer ao principal produtor do disco, que é Daniel Madison, que é daqui de Compostela. Eh, El foi o que abordou as primeiras cancións do disco e nada, foi chameino e dixenlle: Dani, pois quero facer este disco que ten estas cancións e vamos a empezar por esta. Entonces o proceso era quedar con el, escoitar esas cancións que, como che decía, tiñan como unha estructura previa creada a partir de bases de YouTube e tal, e dicirlle: quero isto, poñernos a escoitar referencias, xuntarnos a valorar, a crear as instrumentais, a crear a música e despois gravar. E o proceso foi bastante parecido en todas as cancións. Eu fun ca idea, Dani escoitou o que eu tiña feito, escoitou o que quería facer e a partir de aí creamos as cancións. Despois sí que é verdade que o proceso pois obligoume a contar con produtores diversos, con moitos produtores, que non era a miña idea inicial, pero estou moi contento con como foi. E os procesos tamén parecidos. Teño esta idea, quero crear algo así, e crealo. Que bonito e que guapo ten que ser que ti tes esa idea, tes esas letras, tes esas cousas, tes esas bases que colles de YouTube, non? Que ao final, eso tamén é eses comezos, non? Bueno, sobre todo no ámbito do rap, non? Que, É cultura, sí. que a cultura, Sí, non? sí. Creo que todos os rapeiros ao final comezas con base de YouTube, que é o fácil e o sencillo, porque, claro, te vas a poñer ti a tal ou non coñes produtores, pero claro, tes eso, tes esa estrutura aí, e de repente entras no estudio, entras cos produtores, entras ca xente que formou xa a parte final do disco, e estou seguro que, claro, a idea original desas bases que ti colliches ao que sona ao final, nada que ver, Nada que ver, nada que ver. e ver ese crecemento, ver esa evolución na canción, ten que sentirse tamén como guai de, hostia, que claro, xa non é unha base random calquera, senón que todo isto está creado de cero tamén, está creado con como ten que ser, con como lle queda perfecto a canción. E incluso, sí, e incluso amigos cercanos que xa estaban familiarizados con esas versións anteriores, momentos nos que, joa, pois quedaba mellor isto como estaba antes que como queda ahora. Eu, pero como podes decir eso, sabes? Pero sí, obviamente as cancións cambiaron moitísimo, porque, bueno, a ver, o que dis ti, é que iso ao final é cultura e todos os que rapeamos o sabemos, eh, e eu toda a miña trayectoria previa, salvando excepcións, a campo foi así, foi collendo instrumentais libres de YouTube e gravando con eses instrumentais. O meu disco de 2022, todos son instrumentais de YouTube. Entonces, claro, o proceso de pasar a traballar con xente, quizás foi o cambio máis drástico que eu peguei a nivel artístico na miña vida, porque, claro, é outro mundo totalmente. Nalgún momento tiñas máis ou menos claro con quen traballar ou fuches máis ou menos adaptando con quen traballar, pero sendo cancións tan personales, sendo letras tan importantes para ti, eu sempre teño a dúbida, sexa no rap, no pop, no rock, calquera cousa, cando son cancións personales, eu teño moi claro que non vale calquer tipo de música, non vale calquer tipo de produtor, non vale calquer tipo de persona que te masterice, non vale calquera cousa porque unha letra cunha mesma música incluso, pero cun produtor, cun máster final ou con tal distinto, se pode pervertir e a letra pode quedar desvirtuada porque ti podes ter unha letra moi bonita como, por exemplo, estas engurras da man de miña boa que, joder, creo que moita xente nos podemos sentir identificados ou podemos pensar na nosa boa, como me pasou a min onte cando escoitei, pero claro, esa mesma letra, esa mesma intencionalidade pode variar moito como a base, como o traballo final de máster, como o traballo final de darlle forma, non sexa o correcto, que pode ser moi bo, pero non ser o que a canción pide realmente.
Sí, eu creo que nese proceso o máis importante é a conexión que teñas co produtor, porque no meu caso, Dani, que foi o que fixo as cancións máis íntimas do disco, nós non nos conocíamos antes de traballar neste disco, conocímonos a raíz do disco, Mm, pero dende o minuto un fun á súa casa e o trato foi moi cercano. Claro, que ti pensa que o proceso era chegar con audios de miña avoa gravados no móvil e dicirlle: "Joa, Dani, quero meter estes audios". Claro, para el tamén foi un proceso difícil, polo cal estou moi agradecido, pero o compromiso que mostrou sempre foi estupendo e de feito, as Engurras é unha canción que antes de ser a que é hoxe, tivo outra, o sea, feita por Dani, outra instrumental totalmente diferente. Empezamos a traballar, na canción, saíu unha instrumental e eu estaba contento. E eu dicía: "Joa, pois gusta, vamos tirar por aquí, ¿no?". E un día, chámame e dime: estuve dándolle unha volta e non me convence. E el mismo me mandou outra mostra que é a que hoxe se pode escoitar, que obviamente, pois é mellor, sona mellor, e bueno, costoume asimilalo, sabes, porque eu xa tiña tiñas a interiorizada idea da outra. e porque me gustaba realmente, sabes, e foi el o que lle deu ese valor añadido totalmente. Entonces, o máis importante neso, máis que o bo que sea o produtor ou o caro que poida ser o produtor, porque iso tamén é unha cuestión, sabes? Ao final, cando empezo no proceso deste disco, tes unhas limitacións evidentes, Sí. xa non só a nivel económico, senón que conoces, a quen conoces, como de cerca está, como de accesible é para traballar con proxectos amateur, pois nese proceso, conocer á persona e que a persona sea comprometida é o máis Mm, importante. Porque despois tamén, pois hai moitos produtores que, como dicilo, que teñen o seu traballo mercantilizado de alguma forma, sabes? Que sí que traballan contigo, pero ao mellor non teñen esa conexión contigo e simplemente pois che están dando un servicio. sí. Non Que é o meu caso. é simplemente produtores que, oye, quero facer isto, vanche facer o que ti queres, non van a propoñer eles nada, seguramente, Claro, van a aceptar o claro. que ti tal, e ao final o produtor, joder, eu sempre digo, eu non son cantante, non teño un proxecto, pero claro, de falar pois con todos vós, ao final bueno, comprendo, entendo, ao falar, por exemplo, con xente Mm, como a Volk e demais, entendo moito de todo este proceso. E eu hai un produtor, por exemplo, Iago Blanco, que traballou con The Rapans, o técnico de sonido de Rapans, con Capital Boscoff, con moita xente, e el contame o proceso como el traballa, e hostia, el entra en estudio con alguén, e se ten que estar hasta as 12 da noite, está hasta as 12 da noite, se ten que repetir veces repite, se ten que facer non sei que, e ao final ti podes pagar, ti podes ter millóns de euros para pagarlle ao mellor produtor do mundo, e pode ser o mellor produtor e a canción que vai a facerche vai a sonar de puta madre, vai a ser increíble. Pero como non entenda as vibras, como non entenda o claro. que tal, e sobre todo o produtor, que tamén é moi difícil para os artistas moitas veces, o produtor ten que meter man tamén, ou propoñer, despois ti Sí. dirás, oye, quero ou non quero, non? Pero como neste caso, dicirche, oye, mira, que este instrumental creo que é moito mellor. Hostia, É que a canción é dos dous, é que este proceso costou moito, pero creo que duns anos a esta parte entendeuse e pódelo ver nas plataformas que sempre ahora xa aparece sempre o produtor ao lado do artista. mm, Era algo necesario e que tardou moito en chegar, porque a canción é dos dous e moitas veces a pegada do produtor é maior incluso que a do artista, mm, porque é un proceso que el aborda desde cero, que é el quen lle dá a vida, sabes? E neste sentido, totalmente, o sea, o trato que teñas con el e o entendimiento a nivel personal é moito máis importante que, para min, que o valor que teña el como produtor. mm. Sí, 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 e é certo que, joder, teño falado con Vol tamén, non? Que ao final, no mundo do rap, no mundo do urbano, no mundo do, por poñerlle urbano, que moito yo odia Volk cando falamos de etiqueta urbana, e eu odio cada vez máis a etiqueta urbana como tal, que creo que moitas veces desvirtúa outras cousas que podes facer, non? Pero, claro, ao Sí, final, unha banda fai a música fan eles, o produtor axuda e tal, pero está etiquetado nos créditos. Pero neste caso, a música a está facendo o produtor, a base está facendo o produtor. Entón,
a importancia que ten xa non é só do resultado final desa produción, senón que é quen te está axudando a que a túa canción teña unha base sobre a cal ti estás cantando ou estás contando o que ti queres. Entón, Claro. é o que dis ti. Agora, por sorte, as producións sempre en plataformas e demais aparece o nome ao lado porque é que senón estás desvirtuando e estás ocultando un traballo de alguén que fai que todo teña un sentido. Sí, sí, totalmente, o sea, é que sobre todo o que dis ti no rap, na cultura do rap, o produtor é capital e a nivel histórico os artistas, os artistas capitais da historia do rap son produtores. Isto foise perdendo porque, bueno, por moitos motivos, pero sempre foron produtores porque pois no rap é un proceso esencial. Vamos a falar dese primeiro tema desta nova etapa cando, se non me equivoco, é Bagua de Meiga. Esa primeira canción, non, que publica xa desta nova etapa, non, deste reinicio un pouco da túa carreira. Que claro, con todo isto que estamos a falar, imagino que había ganas, quizás un pouco de medo tamén ou de incertidumbre a hora de lanzarte e presentarte desta maneira, non? Como lembras ese momento? Pois mira, tiña claro que Vago de Meiga tiña que ser quería que fora a primeira canción. Despois dime conta e isto foi para min foi sorprendente de que a sensación que me levo é que da Aldea, por exemplo, que foi o segundo single, gustou máis que Vago de Meiga. Eu sempre tiven claro que Vago de Meiga iba a gustar por encima das demais. Pero tiño claro porque Vago de Meiga sí que recolle un pouco a idea que eu tiña cando quixen volver a facer música. E explícome. Despois non se completou porque o proceso de creación do disco levoume por outros camiños, pero probablemente en proxectos que van a vir despois deste álbum, o que se vai a ver vai a ser máis unha extensión de Vago de Meiga que de outros estilos. Porque un dos obxectivos que eu tiña era levar ao rap a cultura galega, a música galega tradicional, era algo que eu quería facer. Por qué? Porque a par deste proceso, eu, e a raíz de, sobre todo, a miña parella, que sempre estuvo moito en contacto coa música tradicional, eh, empecé a acercarme moitísimo máis á música tradicional e á cultura tradicional. eh, Empezamos a ir a clases de canto e de pandereta, empezamos a, bueno, pois, a frecuentar foliadas e tal, e eu sempre tiven como a, sabes, crear un referente de, igual que hai uns anos, pois o petou ese tecno trad e pop, sabes? Eu quería facer algo así, pero concreto co rap. E era un pouco o obxectivo que eu tiña. Que pasa? Que, pois, polo que sea, non o disco levou por outros camiños, pero Vago de Meiga sí que recolle un pouco esa idea. Entonces eu tiña claro que por ese motivo tiña que ser a canción o focus track, porque ademais considero que é unha canción que está moi ben e que quedou moi ben e a mí encántame e, e foi así un pouco o proceso. Ti dicías agora que da aldea funcionou mellor, te pensa que podía tal. Claro, este é outra cousa tamén que pasa, non, moitas veces cos artistas, os grupos, non, tedes faces unha canción e dices, buah, que esta canción creo que lo va a petar, sale e igual non ten tal, e outras que dis ti, bah, que este non sei, e de repente colle e funciona mellor que ao Sí, final é un pouco tamén outra cousa, outra aprendizaxe, non? Que hai que ter e que hai que ter claro que na túa mente pode ser algo e despois al final a xente pois bueno, gustalle máis ou gustalle menos, pero non pasa nada, non, tampouco, ao final, oye, sale e o importante é que ti estás contento, non? Co tema, e pois bueno, a xente o recolle mellor ou peor, pero está ben tamén. total, total. A ver, eu da aldea confiaba en que pudera gustar tamén, creo que é unha canción moi animada e moi guai, pero sí que decía, vale,
As referencias desta canción son máis de nicho, é un rap, pois, que na miña cabeza era máis de nicho, por iso tamén sempre tiven claro que Volk tiña que producir esa canción, tamén cho direi, porque máis de nicho ca el poucos, e claro, pero bueno, o resultado, pois xa digo, eu creo que quedou unha canción moi enérxica, sabes, Mm. e por eso creo que gustou máis. É que da Creo que aldea... Sí, dime, dime, dime. Vago de Meiga, pois, igual que a maior parte das cancións do disco requiren unha segunda escoita máis activa, sabes? E da aldea entra máis nesa primeira escoita. É que a mí, por exemplo, o Vago de Meiga dá má sensación de que unha canción, xunto mismamente non con as engurras, que poden gañar moito máis no conxunto do disco. É dicir, son moi boas cancións, porque a min Vago flipoume cando as sacaches, as engurras pareceme un tema moi bo e moi sentimental, e como dixen, que os que tivemos relación cas nosas aboas, sabemos o duro que foi a súa vida e sabemos o que tiveron que sacrificar e sabemos o que non puderon facer, non, como ti dis na canción, que non puderon estudiar como tiña que como outros, ou como estudiamos nos agora e demais, pois conectamos moito con ela. Pero teño a sensación de que sí que son cancións que no global de toda esta historia que ti vas a contar, de toda esta vida que ti vas a presentar, gañan moito máis. Creo que son cancións un pouco que son máis de disco como tal, que quizáis como single, que son moi bons, pero sí que, bueno, como diste, non, esa segunda escoita que axuda moito máis, e da aldea ao final ten sigue tendo esa historia, pero pola base, por o sonido, por esa cousa máis de nicho como ti dicías, creo que, a pesar de ser máis de nicho, teño a sensación de que é máis single, máis canción de escoitala sola e non pasa nada. A mí un pouco esa impresión a min. Sí, pode ser. Eu creo que, bueno, o tema dos singles e tal tamén é todo un tema. Sí. Creo que no meu disco hai poucos singles, esta é a cuestión, sabes? Como che decía, foi un proceso moi de disco desde o principio, de escoitalo de corrido e ordenado. E claro, nese proceso a selección dos singles debeuse máis ben a que valor tiñan dentro do conxunto que non a como poden chamar a atención ou como poden atraer máis público dentro do que é un single. Porque, joa, pois a día de hoxe a música que está eh, á orde do día, pois sí, é máis ese concepto de música que divirte, sabes? De música que aquí entro un pouco en arenas movedizas, no, pero de música que se pode escoitar en calquer momento do día, que que o peta, Sí. sabes? E claramente, e isto non é ningún complejo, ni moito menos, o meu disco non vai a ser ese tipo de disco, sabes? Sí, sí, sí. A ver, é que é unha cousa moi clara, eh? O sea, hai música de divertimento, hai música con historia de divertimento, e despois está, pois mira, o teu caso, poño outro exemplo moi claro, como pode ser Dani Cornes, que me parece que Guau, ten un dos discos, non só galegos, senón a nivel España, mellores deste 2026, non me cansarei de dicilo, creo que ten un disco moi bo, un proxecto é unha moi pasada, guapo, pero é claro, unha pasada. o de Dani Cornes non é un disco que ti te vayas a poñer para bailar, para alegrarte. Ainda que o seu directo ten cousiñas e sí que te podes mover un pouquiño, pero non é un disco mega alegre. E por poñer un nivel xa máis mainstream, quizáis, o cuarto de Tanxugueiras, creo que é un discazo da hostia, pero tampouco é un disco quizáis que a ti te vais a poñer cancións da mesma maneira que te vas a poñer unha canción de The Rapans, por exemplo. Claro. Pero, Sí, sí, dime. eu creo que nesto que falas, hai artistas e grupos que non digo que non sea o caso nin de Dani nin de Tanxueiras, no, pero os Rapans son o grupo perfecto, porque consiguen
son ese tipo de artistas, de grupos que consiguen caer nun termo medio Sí. e facer música que a podes escoitar en calquera contexto, pero ao mesmo tempo que se faz unha escoita activa, sacas un montón de cousas, No, no, sabes? hai cuidado as letras Sí, porque son teñen. increíbles, son increíbles. Sí, por exemplo, o cuarto de Tanxugueiras, que para mí é o seu mellor disco, sin ninguna dúda, eh, sí que pois, é un pouco máis un proceso de madurez de eh, xa estar consolidado como artista e facer letras e facer cancións máis que lles apetece nese momento e que ao mellor non son para tantos contextos, pero bueno, que para min, con moita diferencia, o mellor disco que fixeron nunca. E despois que hai que entender tamén que é certo que e hai artistas, xa non estes que estamos a falar, nin o teu caso, a outros niveles e noutros lugares e demais, que igual a súa música non é esa música que ao mellor de primeiras ti te podías en según que circunstancias, pero que despois é música que ti vas a escutar en directo, música que queres escutar en riba dun escenario, música que significa moito e pasa con moita xente, o sea, hai artistas cortavenas, como digo eu, que Mm. igual ti non te escoitas moito en según que circunstancias, pero sí que te pos o seu disco na casa e como vai ese artista a ver en directo, ti vas a ir e é o bonito da música realmente, non? Que é esa posibilidad. E eu no teu caso aplaudo moito ese concepto disco, tío. Ese concepto de cancións hiladas, ese concepto de cancións feitas historia, ese concepto de cancións de cunha orde que me vas a levar cando escoito o disco completo por la túa vida e seguramente pola miña, porque seguramente vou a levar as túas historias a cousas personales, porque non é tan fácil tampouco facer eso. Creo ser capaz de estruturar algo cun sentido. Que é fácil, non digo que sexa fácil facer 10 cancións distintas e demais, que non menosprecio, pero crear un universo propio cun percorrido e que teña sentido a orde na que ti o faz, hostia, é difícil, Claro, ese é o punto, que os distintos conceptos de disco todos son válidos, todos son guais, e antes de explicarche eso, eu sí que quero decir que esa riqueza que estamos vivindo ahora mismo en Galicia, considero, máis alá dos que están máis pegados, os que estén menos pegados. É dicir, por exemplo, Dani Cormes é un exemplo de maravilloso desa riqueza, de que non hai un montón de proxectos distintos, xente que está facendo música para cousas distintas. Eu creo que non debemos caer na saturación de que o tema do verán, Mm. sabes? Porque agora entro en TikTok e hai 25.000 temas do verán. Están moi ben os temas do verán e os que vayan a ser o tema do verán serán. Pero, joa, hai que agradecer e é de agradecer que existe diversidade de proxectos, porque eso é riqueza, sabes? E eso, os discos que están feitos que son máis unha agrupación de cancións ou tal, están ben igual, son maravillosos igual, pero eu sí que son máis de disco. Eu teño que dicilo que no personal escoito os discos completos sempre e a mí o que me gusta é escoitar discos. Entonces, tiña moi claro que o meu álbum tiña que ser eso, un álbum enteiro. E é verdad que igual non é tanto é un álbum moi conceptual, onde o concepto é moi importante, pero quizais non é tanto como decirlo, non é un orden, non é máis transversal no sentido de ese concepto está presente de algunha forma en todas as cancións, máis que canción 1, momento 1, canción 2, momento 2, non hai ese orden, sabes? Mm. Non é lineal, é máis transversal nese sentido, pero o concepto está presente en todo momento. É que eu sinto pena, e isto digo de verdad, sinto pena por esa xente que non é capaz, que non lle mola ou que non quere ese proceso de escoita dun disco completo. Despois, lóxicamente, ti escoitas un traballo e vas a ter as dúas, tres cancións favoritas que vas a meter nunha lista e son as que vas Sí. a poñer en bucle. Pero esa experiencia de poñerte un disco as tres, catro primeiras veces,
de darlle escoita, eu sempre fago unha cousa moi, bueno, que a mí me moi guapa, que me escoito unha primeira vez o disco sen fijarme moito, simplemente o que me poida dicir, na seguinte xa me fijo un pouco máis na letra, na seguinte intento buscar esas cousas un pouco ocultas, na seguinte fíjome na música, na seguinte fago ese percorrido aí e me parece maravilloso. Sentir esa viaxe que propoñedes os artistas, sexa lineal no tempo, ou sexa conceptual, ou sexa tal, de dicir, hostia, é que entendo, ou creo entender o que me está querendo contar aquí hostia, para mí é preciosísimo. Pois iso é unha maravilla. E eu, dende o lado do artista, agradezcocho porque sí que é verdad que se está perdendo e é un pouco un foco de resistencia. Eu creo que os que escoitamos discos somos unha resistencia porque eu creo que o momento está, como decía antes, o momento está levando a que non se escoiten discos por o mesmo motivo que, en fin, que todo vai moi rápido e que un pouco que se está perdendo un pouco a cultura do disco, polo contexto no que estamos vivindo a día de hoxe. É que eu sempre digo, eu colecciono vinilos, eu dende que meu irmán me regalou fai uns anos un tocadiscos maletín que xa deixei de un lado e xa me comprei un meu tocadiscos un poquinho máis bo e pouco a pouco vou ir mellorando todo. Eu compro vinilos non porque por esta que se di moito de que sonan mellor, sonan non sei que. Non tanto, non é polo sonido, non é por os altavoces, non é polo tocadiscos. Eu o vinilo, o que aprecio e o que me mola, primeiro telo en físico. Que xa ter un traballo en físico sempre ten esa cousa máis guapa, pero é por escoitalo. Porque eu podo me poñer, eu teño Estopa, por exemplo, que sempre digo que é o meu grupo favorito. Eu poñome Estopa no Spotify e disfruto as canciones, vou no coche e las disfruto e escoito de puta madre. Poñome Estopa no tocadiscos e aí sí que estuve escoitando de verdad, porque que pasa co tocadiscos? Que te posa cara, chega un momento e remata. E hai que darlle a Sí. volta. Entón, claro, estás escoitando realmente o disco porque sabes que vai un momento no que tens que darlle a volta e estás disfrutando da canción de verdade. E pois o vinilo eu non é polo sonido nin estas cousas que se di moito. Eu é porque cando escoito un vinilo estou escoitando de verdade e un momento no que 100% escoito a música. Eu creo que todas ou todos os que din que o escoitan polo sonido, bueno, a min góstame crelo, a verdad. Eu tamén escoito vinilos, teño vinilos e tal, e son como a ti. O sea, os escoitos gústame por ese momento que generan, sabes? Por ese momento de estás na túa casa, na túa habitación, coa porta pechada e pos o vinilo e non podes, é como que é un momento máis de escoita activa. Entonces, eu son moi partidario do formato físico, a tope. Tamén cos videoxogos, coas películas, eu son moi friki nese sentido e encántame coleccionar este tipo de cousas. E os vinilos, bueno, porque son carísimos, a verdad, é unha cultura moi cara, pero se non tamén tería moitos máis dos que teño, sin dúbida. Pero mira, o do sonido, claro, é que lo escucho porque se escoita mellor. Que altavoces tes? É Primeiro, que digo, que tocadiscos? Que agulla estás poñendo? Que altavoces? Porque, por exemplo, eu aquí, os meus altavoces xa son un pouquichiño vos, e claro, se escoita guai, a agulla xa de uns cuantos euros, xa ten un estilo un tal. Ahora vas a casa dun colega que fala algunha vez del, o meu colega ten o tocadiscos, o que é o tocadiscos en sí, costou non sei canto. Ten unha agulla agora que comprou de 800 pavos. Os altavoces acaba de comprar uns altavoces de 2000 e pico pavos que ti escoitas eso, me cago en Dios como se escoitan os graves aí, flipas o guapísimo que se escoita. Ten o subwoofer non sei que, ten un equipo de sonido en xeral en ya, moitos cartos, claro. Aí escoitas mellor, pero xa non só porque sexa un vinilo, senón porque o equipo de sonido que ten el claro, xa permite que escoites mellor porque xa reproduce os sonidos pois como casi como quen di, como se fan no estudio, como se fai aí facedes vos. Entón, o sonido non é solo polo vinilo, porque claro. nun tocadiscos de maletín o sonido é unha puta Nada, mierda. eu teño un deses, o sea, Que, eh, no, que está ben, pero que dicir que ao final no,
Teño tamén un retro de... Pero bueno, sí, non son grandes tocadiscos. Sí, a ver, se tes un equipo tan pro, pois claro que podes dicir eso, ¿no? De que o sonido. Pero sí, a maioría temos... A maioría dos que coleccionamos vinilos, eu creo, bueno, non sei se a maioría, pero a maioría dos que o facemos desde fai un par de anos que se puxo bastante de moda, digamos, son vinilos, son tocadiscos de Amazon que teñen un equipo de sonido Hmm, cutrón e xa está, sabes? sí, sí, sí. Bueno, a min o meu regalou miña moza, así que teño moito cariño, pero o valor que ten para mí non é o de escoitar a mellor calidade, verdad? E de feito creo que este argumento generalizouse como unha forma de justificar o Ah, ter un tocadiscos, sí, que sabes? cando, ao final, para que justificar? Tes o tocadiscos, Claro, compras vinilos porque che apetece. O sea, é unha forma de porque escoitar música de comprar. Pois gustache xa xa está. está. É como que a xente como que generalizou este argumento como para justificarse de es que se escucha mejor, a mí que máis me dá, sabes? O sea, a min gústame e punto. É que como dicía, ainda falaba con Volco outro día, non? De un pouco desto, esta isto que ten agora Spotify de alta calidad premium, guai, é certo. Se pode escoitar diferencias, sí. Que cascos estás escoitando ti? Os que teño agora mesmo cos que te escoito a ti son os cascos dos chinos que costaron 15 pavos. Vou notar eu unha diferencia real con estes cascos se o sonido é premium de Spotify ou o poño en baixa calidad? Non vou notar nada. Primeiramente, seguramente eu, ca miña cultura musical de escoitar, eu, ainda que teño uns cascos da hostia, seguramente non note gran diferencia, porque eu non teño unha cultura de oído, de saber valorar un sonido máis grave, un non sei que, eu non o teño, o sea, Claro, fago contido de música, pero non teño cultura musical nese sentido, entón, vou notar a diferencia? No. E quen diga que sí, o é moi eu creo que na mitad das veces crees que notas algo, é como cando se di dos medicamentos, no, tómate isto que te va a sentar bien e te están dando un caramelo, pero a ti na tua mente xa estás pensando que eso é a maior o cura efecto e te vas a sentir de puta madre. o efecto placebo Sí, da música, literalmente. tal cual, tal cual. Mira, nomei a Volk. Falaches un poquinho xa de Dani como ese produtor principal, ese quen tiñas ti como claro, non? Que tiña que ser o principal ou o que sobre o que se vertebrase todo o disco, pero claro, os teus primeiros dos sinxelos está Peter Petrovski, está Vol GZ, con Vol xa dixes un poquinho tamén, non? Que tiñas claro que tiña que ser un pouco máis por ser ese tema un pouco máis de nicho. Pero claro, quero que me contes un pouco de Peter, de Volk, como chegaches a eles un pouco, e como foi ese traballo tamén con eles? Pois mira, o proceso de chegar é basicamente porque eu son amante absoluto do rap de toda a vida e ademais moi activo, sempre fui un ointe moi activo de interesarme moito, estudiar moito o que hai e sin duda tanto Peter como Volk, desde a súa dimensión artística hasta a súa dimensión coa súa plataforma, bueno, pois son telos que coñecer se che gusta o rap en galego. E conocinos simplemente de escoitar proxectos nos que eles traballaban. A Volk, recordo o momento de clic de, vale, Volk ten que producir da aldea, escoitando un tema de Willow, non me acordo como se chama, pero era un tema de Willow producido por Volk, e aí dixen, vale, Volk ten que ser o que produza este tema. E con Peter, o mismo, de conocelo de escoitar proxectos seus e decir, pois, encantaríame que non foi Vago de Mega ten que producilo Peter, non foi tan instantáneo, pero sí que quería Que vivir a estivese experiencia presente. de traballar con ele, de conocelo, e surxiu con Vago, como podía haber surxido con outra canción, pero agradezco que fora Vago porque tamén tivo unha implicación moi activa, e foi un proceso con ambos moi fácil, son produtores non só dunha calidad increíble, senón que a nivel personal son dos persoas, vamos, o sea, estupendas os dous e sí, sí que é curioso que Dani aparezca agora con este tercer single cando ele é o máis protagonista, pero bueno, xa che digo, de conocelos
por traballar con outros artistas, sobre todo. É que eu con Peter non teño a sorte de ter falado, xente que traballou con el, como MJ Pérez, por exemplo, que fixo cousiñas con el e demais, sempre me din, ou sempre lles escoito, non, que falan moi ben. Peter é curioso como somos o ser humano, os ointes, os creadores de contidos, os periodistas, a xente que do mundillo, que agora valoramos a outros, lóxicamente, que están moi presentes, como pode ser o caso de Julie, non? Que está ahora en todos os lados aí e demais. E Peter posiblemente sexa dos produtores máis activos e máis presentes na música galega dos últimos tempos, por toda a xente que traballou, por toda a xente a que lle fixo non só producións como tal, senón másters e todo traballos máis ocultiños, non? Máis igual non tan presentes, e é seguramente das figuras máis importantes da música galega Sen dúdas. e das menos valoradas por isto que estamos a falar, porque ata fai pouco non se valoraba papeles como o seu. Eu creo que Pedro é el produtor de Galicia, porque pola súa calidad, por como é el como produtor, e dous, pola súa transversalidade tamén, Sí, porque leva un montón de anos traballando con artistas de todos os tipos. Obviamente ten unha vinculación co hip hop e co rap grande, obviamente, porque formou parte de grupos importantes e porque el sábese e el é moi gusta moito pois esa música, pero joa, eh, sin ir máis lonxe, traballou con Mondra en dous sinxelos de Mondra despois de sacar o seu primer álbum, fixo sonido creo que tamén a Fillas de Cassandra, o sea, é moi transversal, é unha persoa super é majísimo e eu teño que dicir que eu non teño tanta relación con el, eu de feito a nivel personal cos que menos intimei, porque de feito non nos conocemos en persona, foi todo a través de por teléfono, pero que se nota falando con el e enviándolle audios o majo que é en fin, é que é unha persona que cando se estuda a música galega do 2015 ao 2025 é que é vamos, é esencial. Sí que é verdade, por exemplo, o Yuli, que está vivindo agora ese momento, dache conta da importancia de unha figura como un produtor que acapare tantos artistas e sea quen de crear tantos temas que despois son que se pegan e que, sabes? sí, sí, sí. Pero o de Pedro xa vén de moi atrás e leva moitos anos aí. E despois está o caso de Volk, que eu con Volk teño unha relación personal, teño unha relación de amizade, e sempre direi que tamén é deses casos que Volk o que ten é que ten un sello moi personal, ten ese sonido, como dicía, non, un pouco máis de nicho, non? Ese boom bap, ese máis noventero, esa cousiña que non é tanto tan, bueno, o actual agora que se podría dicir, pero que eu lle escoito todas as producións que fai, todos os temas nos que participa, de xente galega, de xente de fora que decide traballar con el, e mola porque sempre ten ese sello Volk, esa cousa que distí, hostia, este de Volk, pero non Mm, esa cousa que distí, isto é igual, non, ten ese sello Volk, pero que, lóxicamente, cada tema sí. ten a súa propia vida, que me parece moi complicado, ter sello personal e conseguir darlle vida distinta a cada un dos temas, que tamén, joder, creo que Volk dentro do seu ámbito, do seu estilo, tamén é dos destacados que hai agora mismo. Que Volk, si Peter é de 2015 a 2025, o produtor Volk é o mismo, pero aplicado ao ámbito do rap. É un tío que é, é amante tamén da cultura do hip hop, en fin, é que os conocimientos que ten el No, son, son insultantes para o resto. son unha pasada e, e como os aplica nas súas producións obviamente pois non ten a mesma propaganda porque é o que dis ti. Ahora mismo o rap, o cal tamén daría para todo un tema, creo que o rap cargou nestes últimos 2, 3 anos un pouco o peso de un pouco
como unha idea peyorativa, non sei como expresalo, pero como que as persoas que facían rap se quixeron distanciar do rap porque de repente puxose de moda outra cousa e parecía que o rap era o de antes. Cando esta idea me parece absurda porque o rap leva máis de 50 anos sendo unha cultura totalmente consolidada e o rap vai existir e vai prevalecer, pase agora o tren que pase, o rap vai seguir estando aí. Pero bueno, igual que é un claro defensor desto, da cultura do rap, da cultura do hip hop e eso. Xa non é o bo que el sea producindo, senón que se ti queres facer rap en galego, tens que conocer a Volk e probablemente teñas que traballar con Volk. E ademais, por non falar da dimensión que el, de verdade, a mí é o que me parece máis alucinante da labor de conservación que fai, da labor de buah, é unha pasada. O proxecto de hip hop en galego non lle estamos dando o valor que ten a nivel de conservación. Creo que é porque o estamos vivindo en paralelo e non lle estamos prestando a atención que merece. Eu outro día subín un vídeo con 5 temas de rap en galego feitos por mulleres. Femeninas. Xa o puxen, digo, no vídeo, poño no post. Eu usei a súa playlist de hip hop en galego como base, porque, joder, é que ti dis, hostia, tema de hip hop en galego. Onde quero saber o que hai? Ali. O sea, se eu Sí, estuvo ao tanto da música en galego, da música que se fai, e estou aí moi pendiente de cousas, el está máis pendiente de todo, e despois é unha cousa que me flipa. Outro día non sei que tema lle pasei ou tema lle ensinei, que era así de rap e tal, non era galego, pero dime, buah, isto é o sample de non sei que, dime desta canción, que non me lembro, non me lembro, non me lembro, e de repente colle e me di, pum, esa canción, os 2 segundos, e eu como, cabrón, sí, sí, como me acabas é de unha pasada. descubrir este tema solo por escutar, o sea, flipas. Sí, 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 é unha pasada, é unha pasada. Mira, volvendo a ti e por ir xa poñendo peche un pouco cara a isto, temos estos os 3 primeiros temas, temos estas 3 primeiras caras desta historia. Como, bueno, como vai a ser o que vai vir agora? Pois antes de nada decir que Campo vai salir este mes, vale? É algo que de feito creo que che estou dicindo a ti primicia, este mes vai salir o disco, a data anunciarena moi pronto, e o que se vai atopar nel, pois creo que neste sentido sí que os singles falan moi ben do disco, o que vamos a atopar no disco é, eh, a nivel de sonido, cancións moi distintas entre sí, e isto non o digo como algo bo nin malo, senón que a realidade son cancións que cada unha, pois, se busquei cousas distintas. O único fío condutor que hai no disco é a nivel temático, a nivel de son, obviamente é un disco de rap, pero que ten inspiracións e ten influencias de moitos estilos e no que pois me aventurei a facer cousas que quizáis non se me dan tan ben ou quizáis non había feito nunca, pero que en fin, que están aí, que forman parte deste proceso. E nada, é un disco que temáticamente xa se puido ver moito a través dos singles, disco que vai sobre a miña casa, Campo é o lugar donde eu vivo, e iso é o que se vai encontrar maiormente. Hai cancións que son moi de rap, hai outras que son máis inclasificables, eu creo, porque nin eu mismo sei se eu as tivera que meter nunha playlist, eu que son un fanático das playlists e cada unha ten que ter un estilo concreto, Terías non que crear sabería unha onde nova, metelas. non? Sí, non sabería onde metelas. E, e nada, que teño moitísimas ganas, a verdade, de sacalo xa e que creo que cada persona que se acerque ao disco ten que facer un traballo
sabes? De escoitalo e de gústame por isto, sabes? Non sei decir tanto, creo que se nota que non sei especificar tanto de que é o disco, sabes? Creo que obviamente é un disco moi personal, moi de raíces, que fala da miña familia, da miña casa, de min mismo, pero creo que cada persona ten que atopar cousas aí. Fíjate que sen escoitar o disco, sen poder valoralo no seu conxunto, sen poder sobre todo valorar ou pensar no que vai a pasar no futuro, no en como vas a estar musicalmente dentro dos anos, creo, polo que acabas de dicir, que ti xa gañaches, xa o comentaches ti antes, non tamén que xa estabas contento, pero porque pasaches dun bloqueo, dunha cuestión de que non querías saber nada de facer música, de me aparto de todo, a primeiro querer volver a ter a motivación, e despois algo que acabas de dicir agora. O sea, é un disco no que máis alá de ser máis clasificable algunha canción ou menos clasificable en canto a estilo ou en canto a sonido, no que saíches da túa zona de confort facendo cousas que non fixeras antes. O cal, máis alá de como funcione, como digo, e máis alá do que o futuro che poida deparar, con isto, con próximos traballos, ser capaz de volver a facer música, ser capaz de facer un disco tan personal e ademais ser capaz de facer temas nos cales, bueno, faz cousas que crees que igual non se te dan tan ben, que igual se te dan de puta madre e o mellor é por onde acabas tirando, e sobre todo facer cousas que nunca pensaches en facer. E creo que eso, hostia, pareceme un triunfo moi bo e un éxito rotundo deste traballo, sobre todo na parte personal. Sí, eu creo que nese proceso do disco anterior e ese vacío que sentín tan grande, porque foi así, tamén axudou a que cando encarei as novas cancións, decir, que máis me dá ahora, sabes? A verdade é que nunca tiven presión de nunca pensei en canto iban gustar, simplemente me apetecía facelas, facer cancións ao mellor que respiraran o que eu estaba escoitando nese momento e por eso explorei outros sonidos e sí, o sea, sentime moi libre, sabes? Como me sentira tan agotado co proxecto anterior, sentime moi libre no novo de decir, agora vouno facer por min, sabes? E algo que sí que eu creo que é unha victoria moi grande. É unha vitoria e se algún artista está escoitando isto, se algunha persona ten ganas de facer algo ou está facendo ou ten problemas de dúbidas ou de non saber que facer ou non, que se quede con isto que acabas de decir. Facer música porque queres, como queres, e porque te apetece, e que a cal ti no momento de facela polo menos estás contento. E iso é creo que é a clave, sobre todo a estos niveles máis underground ou mal chamados moitas veces emerxentes ou da parte baixa da pirámide desta industria tan voraz e tan complicada Mm. moitas veces. Cuestión directos, porque claro, cando isto se emita, xa pasou ese concertiño que vas a facer aí no Noceda Rock, Mm. claro, como foi? Seguro que foi un concertazo, a xente o gozou, e demais, claro, valorarlo agora, pues, sen telo vivido é difícil, non? Pero contame un poquinho como, bueno, como vai ser eso e que idea tes un pouco de cara a posibles e futuras presentacións que poidan vir e cosiñas que podan ir salindo. Pois guai que me preguntes, porque este apartado é dos máis importantes para min. Levamos xa moitos meses traballando no directo deste disco, arranxando os temas, porque eu estou cunha banda agora, o directo de Aprendiz vai ter un formato banda, somos 6 personas, contando comigo, eh, e levamos, aparte deste concerto do Noceda, que para cando se emita o vídeo xa pasou, tamén pasaron en maio 2 concertos que tivemos e por agora eu creo bueno, estou moi contento. Eu era un obxectivo que tiña dende o primeiro momento con este proxecto era leválo en vivo, ao directo, con instrumentación en vivo, eh, e un pouco o obxectivo que temos é darlle unha segunda vida ás cancións que están gravadas, darlle unha segunda vida no directo.
porque eu sí que son moi partidario de que o directo teña unha personalidade propia, sabes? E non sea o que un escoita. Sí que me importa tamén moito conservar a identidade das cancións, que se che gusta unha canción en directo, a vayas a buscar a plataforma se che guste tamén, pero que o que ti vexes en directo teña valor por si mesmo, sabes? Non ir a un concierto a escoitar a canción que xa che gusta gravada. E nese sentido moi contento de estar coa banda porque, bueno, pois é unha pasada contar con músicos e a máis da calidade que teñen, que están comigo, porque non é porque estén comigo, pois son moi bons e creo que está molando o directo. Fáltanos moito traballo, os concertos que levamos son concertos, pois, bueno, que son iniciais, sabes? Ao final falta traballo, Sí, hai que ir pero axustando pouquinho a pouco, claro. sí, pero con cada directo notámonos mellor e a xente que nos ve xa nos di que nos ve máis xuntos, que está indo mellor a cousa e moi contento, a verdad. A nivel de directo, o que propoñemos tamén é diverso, vale? Porque é un directo de rap, pero ten moito de jazz tamén, porque temos un saxofonista Oi, que sí, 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 entonces, dálle ese toque. E despois considero que é rockero tamén, porque as guitarras hai moito guitarreo, sabes? E sí que ten moita parte instrumental e entonces tamén ten ese rollo cañero e sí, o sea, é un directo, eu creo que bastante, enérgico, diverso, sabes? Estou moi contento, a verdad. o sea que, vamos a ver, vamos a recapitular un pouco, non? Sacas un disco, paras, volves, disco personal, disco no que faz cancións que sales da tua zona de confort, disco que faz porque te apetece como te apetece e da maneira que queres, e aínda por riba de todo isto, vas para o directo e, primeiro, metes banda, e por tanto, meter banda, as cancións cambian por completo, metes un Sí, saxo, metes guitarras, metes algo máis jazz, metes rock, metes non sei que, o sea, o que é sair por completo da zona de confort, porque o fácil, o sencillo e o menos lioso é levar a mm, alguén que che lanza as bases, ti cantas e xa está. Non, ti sí, colles, levas a banda co que implica ter arranxos e faz unha cousa que eu me mola moitísimo e eu sempre poño un exemplo para min moi claro do valor que ten o que vas a facer ti, que xa é alguén do nivel mainstream, non? Pero como é Relsby, eu, guau, eu Relsby, por exemplo, recoñezo que escoitar a súa música en casa, o seu último disco sí que me entra moito mellor, pero me costa moitas veces. É como, non polas súas letras, non por tal, senón, bueno, as bases, a como está producido para plataformas, hai cancións que non me chegan tanto, non? Pero sempre que o vin en directo, me leva música en directo, me leva unhas coristas que flipas, me leva uns arranxos moi guapos, e eu en directo, o sea, eu o vin solo en festivales. Se mañán ven aquí a Coruña, as entradas non son un disparate, e podo ir a velo, vou pagar a entrada, por qué? Porque vou a ver como esas cancións teñen outra vida. Como esas cancións teñen outro empaque, sobre todo como esas cancións están feitas no momento, sendo alguén que, como tantos do mundo do urbano, do rap e tal, que con todo lícito e lógicamente perfectísimo e demais, me levas a alguén solo para lanzar a pista e está guapo tamén, pero hostia, que instrumental é como lle vin a Duki, por exemplo. Eu vin a Duki e eu cando vin na primeira vez no Son do Camiño e me levaba con banda e foi como, me cago en Dios, si isto é máis rock que unha banda de rock que acaba de salir fai 5 minutos. eh. Sí, eu estou moi de acordo contigo, a verdad. Sí que creo que hai, sobre todo no ámbito do rap, houve unha confusión nestes últimos anos tamén, o direi, de que, por exemplo, o Resby, claro, é un artista con tantas posibilidades, que, bueno, creo que no concerto que vai facer agora en Madrid ten 3 baterías no escenario, o sea, para que te figures un pouco o rollo que vai, bueno, unha pasada. É unha pasada Resby. Claro, pero tamén creo que, igual que falábamos antes desa imaxe peyorativa do rap,
tamén o feito de subirte a un escenario ti solo tamén recibiu como certa condescendencia e tampouco estou de acordo con eso. Creo que a cultura do rap ten moito deso e está perfecto. Agora, a mí me encanta a música en directo, disfruto dos conciertos e cando teñen banda, para min, e creo que estamos de acordo, eleva moitísimo o valor do concerto. Ten que ser orgánico, sabes? Eu creo que tens que escoitalo e dicir, vale, isto sí, isto ten sentido. Pero cando se consigue eso, as bandas son outro rollo. Que pasa? Que, bueno, ahora falo por min, no? É un proceso complejo, proceso que moitas veces pois tira para atrás porque conleva un esforzo añadido grande, bueno, moi grande, inmenso, eh, pero unha vez o consigues e comprobas que, como xa foi no noso caso, porque tivemos a sorte esta de ter estes concertos, de que a xente o disfruta e de que a xente che di non deixes de facelo así. Porque Dani, por exemplo, o meu produtor, veu o show por primeira vez en maio no banquete de Conxo, que estivemos ali tocando, e díxome, tío, hai cousas que hai que arreglar, hai cousas que hai que traballar, pero isto ten valor, non deixes de facelo con banda. E, joa, chegoume moito, porque creo que sí que é un valor añadido e creo que a música cando se fai en vivo cobra unha dimensión maior. E ollo, cuidado, non é ni moito menos menosprecio que non o fai. Primeiro porque non sempre se pode adaptar todo dunha forma que quede ben, non sempre se ten a No, capacidade de levar a banda. e é o caso do disco tamén, O sea, hai cancións sin ir máis lonxe en Gurras que son moi difíciles de levar ao directo. E no noso directo hai MIDI tamén, entran cancións lanzadas e hai momentos así porque eu tamén son moi fan deso, sabes? Eu, por exemplo, no disco hai unha canción de trap bastante bastante de trap, digamos, e eu sí que son partidario de que o trap é un género que non ten sentido en directo, para min, Hmm. por como está concebido instrumentalmente. Sí, no, Entonces está claro. esa canción vai lanzada e hai momentos, por iso digo tamén que é que hai movimiento no show, sabes? Hai momentos para todo. Cando son cancións como Angurras, que é unha canción bueno, que é tan íntima e tal, a menos que a fagas en acústico, como si que hai algún caso, non ten sentido facela cunha banda. E ollo, como sempre digo, eu podo comentar calquera cousa, porque estou aquí na miña silla, non sei o que hai detrás, non sei as capacidades, posibilidades e o que cada un ten, e todo me ten valor absoluto, sexa lanzado, Sí, sí, sexa obvio, con obvio. banda, que isto moitas veces, porque me preocupa a veces cando comento estas cousas, non? Que parece que menosprecio, e hostia, No, eh, a ver, eu vexo a Novelouro e leva lanzado, ok, pero me cago en Dios, o tipo te canta e a xente o move e eu vino no campo da leña aquí claro, na claro. Coruña e lo gocé e o vou a ver agora no Su Fin de Lérez e lo vou a gozar e vexo outros rapeiros eu sobre todo o que me choque, me jode moitas veces desto e isto tamén é cuestión personal e non quer decir nada é cando, eu por exemplo vin a Moraz e a min Moraz lo que non me molou non é que levase a música lanzada, senón a min o que non me molou é a performance que leva, que entendo que vai dentro do seu rollo e tal, pero eu vino no Caudal o que me leva é 15 pavos detrás como de seguridade, así con brazos cruzados e tal. Entón, claro, a mí non é que leves a música lanzada e non teñes unha escenografía top, é que o que me levas é eso, que entendo que dentro da túa performance, do teu show, das túas letras e da túa imaxe está guapo, pero a mí foi como a mí non me mola, Sí, a mí, non, pero non, ollo, ten o non seu valor, conectas. ten a súa cousa e de puta madre, e sobre todo o que digo, eu estou aquí sentado na miña silla e dende aquí é como fútbol, como criticar un deporte. Joder, que malo eres. Xa, ponte ti a Sí. correr aí ca pelota, pois que sei, sabes? Ya. No, está claro que joa, as opinións son legítimas sempre, aínda que non teñas tanto conocimiento de como é por dentro,
está ben, porque ao final ti eres o que o ve tamén. Ti velo desde fora e juzgas como é normal, como todos facemos. Eh, sabes, non quería transmitir o feito de que ti o menospreciara, senón que sí que creo que dun tempo a esta parte eh, hai cousas que se puxeron de moda, Sí, sí, sí. hai cousas que cobraron valor a nivel social e como que facelo de outra forma parece que o perdeu. Mm. Non por ti, o sea, en No, no, general. no, non o dicía porque ti o dixeras, sabes? Non é unha reflexión que fago Ten esa, porque eu mismo sí, me rompo a cabeza que de feito unha cousa que a mí me di moito a xente porque claro, eu comparto moitos proxectos que facedes cousas e eu comparto e digo, escoitade isto e un colega que teño me di, joder, que ti dis que todo é moi bo e digo, non é que diga que todo sexa moi bo é que creo que todo o que facedes a xente hai cousas que creo que son moi boas hai cousas que creo que son boas e outras cousas que son e eu o que quero sempre é poñer en valor todo porque a mí me parece moi complicado atreverse a simplemente publicar algo, sexa dunha calidade suprema ou sexa dunha calidade que a alguén lle pode parecer nefasta, porque estás ti comigo de acordo. Atreves a publicar algo, sexa ese primeiro disco que publicaches, sexa isto agora, non é tan fácil porque estás compartindo a túa arte para que a xente a juzgue. E creo sí, que ten valor o feito de facelo, sexa en directo, sexa grabado, subís un escenario, eu mm, sempre conto, eu aquí teño moita capacidade de falar e estou aquí falando contigo 3 horas e eu antes facía directos en Twitch sen facer de música e eu me poñía a xogar con Eurotrack Simulator ou me poñía a falar de política ou me poñía a andar en bici diante de tal e estaba horas e horas e horas falando e víanme daquelas 100 personas algunha que outra vez e non tiña problema ningún pero subimos a un escenario varias veces a presentar o outro día que fun a moderar unha charla con Nadia González e con Nobel Ouro e eran como 20 personas e eu vía xente diante nunca na miña vida estive tan nervioso como esas veces subirse a ya. un escenario ten valor sexa como sexa o sea creo que sempre para valoralo como ven Eu todo estou contigo e gusta moito o teu, diucho, de verdade, gusta moito o teu espírito porque vou poñer un exemplo, eu creo que se unha persona un día está máis guapa do normal, teso que decir, pero se un día está máis fea do normal, a tua opinión non importa nada. Non sei se me explico, o sea, sí, eu creo que hai cousas na vida que para min aportan e outras que non, e cando se fala do positivo, estás aportando valor a esa persona, estás aportando motivación, estás aportando autoestima, eres necesario. Ahora, para aportar, que non falo, por exemplo, no ámbito da música, é moi necesario ter amigos e ter xente que te machaque un pouco e che diga, isto non me gusta, isto é unha merda. Eso é positivo, pero cando hai que saber sempre cando se di, como se di, en que contexto, sabes? sí, E eu son unha persona que eu vexo gusta moito ver pelis, ¿no? E a min gústame todas as pelis, o sea, e hai algunha que che podo dicir, bueno, pois esta non me gustou tanto, pero sempre lle atopo que me divirte un rato ou que ten un mensaje positivo que dar ou que está moi ben gravada, ten un valor cinematográfico enorme, non sei. hmm, A min gustame tamén quedarme co positivo, o sea, creo que sumar é algo que fa un pouco, de verdade, isto tamén o quero decir, que no momento no que as redes sociales dan tanto asco en moitos sentidos, xente como a ti ou xente que aporta valor, de verdade, para min é luz, sabes? Porque creo que a xente está moi cansada das redes sociales, como concepto, e é porque a maior parte da xente que usa as redes sociales se dedica a restar valor e non a aportar valor. Entonces, cando hai proxectos como o teu que aportan valor, hai que apoialos e hai que agradecelos. que me falaba con unha persona que bueno, escribe en Mundo Sonoro ten o seu proxecto personal tamén pero que Daniel Caballero. Sempre se me olvida o seu apelido, pero bueno, que eso, escribe en modo sonoro, é un tío que do rap e demais controla moito a nivel España, e é unha figura bastante, bueno, importante ou que ten o seu protagonismo. Eu falaba con el un día, que o vi en Madrid, da crítica negativa. E creo que a crítica negativa coincidíamos os dous en que eu podo escribir un comentario de que pois eu que sei Megadeth, por exemplo, que os vin outro día, fan un directo un pouco máis nefasto.
E eu podo dicir, hostia, que joder, Megadeth, vaya directo me fixeron, non me gustou e tal. Creo que a ese nivel se pode se debe facer unha crítica negativa porque xa esperas que un grupo que leva 20 anos che dé unha calidad máis alta das súas cousas porque teñen máis capacidade para un directo, para producir e demais. E coincidimos os dous en que a un proxecto que está empezando, un proxecto que ten poucas capacidades económicas, un proxecto que ten que lidiar ca súa vida personal, co seu traballo, con non sei que, unha crítica negativa hiriente non é óptima. Non é óptima porque que aporto eu dicindo a ti agora, se fose o caso, que non o penso, pero te digo, hostia, meu, é que, joder, o disco que fixeches, é que a producción, ou é que as letras, ou que non sei que aporto eu dicindoche realmente isto como unha crítica, outra cosa que personalmente te poida comentar, hostia, pois, o do directo, hostia, pois creo que aquí, como lle comentei outro día a Kike Varela, que estregou de Electrofoliada, e fixei un par de comentarios de amigo, hostia, que eu nesto igual cambiaría ou tal, pero xa como un consello dunha conversación con educación. Pero eu que, por exemplo, facer un vídeo, es que el disco de Aprendiz vaya puta mierda porque vaya bases, vaya no sé qué. Que aporto eu? Que ti non me coñeces e eu faga ese tipo de cousas. Nada. Nada a este nivel porque non hai que entender o que hai detrás, primeiramente. É un disco moi bo? Pois igual non. Pero que capacidade tiñas para facer isto? Pois entón hai que entender a capacidade que había o que se podía facer para comentar. E creo que a base, sobre todo a estos niveles, que un comentario negativo destructivo é totalmente innecesario. Estou de acordo. E quitando que creo que forma parte do teu traballo como redactor ou como a veces, non digo o teu en concreto, Sí, pero sí, este sí. tipo de traballo, non? Xornalista, crítico, etcétera, que, bueno, que forma parte do teu traballo e que cando chega o momento de facer unha crítica negativa, chega o momento. Pero o que dis ti de entender os contextos, de entender os momentos, de entender que o lenguaje tamén é importante, sabes? Non é solo o que dis, sino tamén como dis ou o que queres conseguir con eso. Eu creo que iso é unha labor de responsabilidade afectiva importante que se nos está olvidando moitas Sí. veces, pero que é moi necesaria. Hai, por exemplo, e sin ningunha intención de criticar ni nada, pero hai unha cuenta, ¿no? Unha persona que sube vídeos de, non sei como se chama, pero sáleme moito últimamente, de todos los discos que he escuchado en mayo. Ah, sí, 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 sei cal dis. E fíxome o sea, vin creo que era o de maio, que o primeiro disco que salía era de Niña Polaca, e que poñía un 2 e dicía: "El mejor momento es cuando se acaba". E a mí me parece un disco maravilloso de Niña Polaca, pero bueno, xa a marxe do que cada un opine do disco de Niña Polaca. Sabes que probablemente sea o disco máis reconocible dos que tes na lista, entón polo de primer lugar poslle un 2, que a ningunha vista creo que poida ser un 2, podes decir, bueno, a mí non me gustou, pero bueno, un 2 cos Home, niveis de produción que ten e o nivel de evolución da banda. hai cousas moi boas nese disco, aínda que igual non é o seu mellor disco, pode ser, pero un 2 co nivel de produción que ten ese traballo, non o podes poñer, o sea, non ten sentido. Entonces dis, vale, sei o que estás buscando, sabes? Estás buscando a interacción rápida, a interacción voraz, estaste subindo a vorágine das redes sociales e estás aceptando eso, a negatividade, a corrosión e iso que me parece que están aportando as redes agora e é o que digo, é que non ganamos nada con eso, sabes? Home, no meu caso, un dos vídeos máis virais, máis comentados, máis, de feito, con chamadas da prensa para Sí, profundizar sobre eso, foi cando o ano pasado critiquei o Noroeste Pop Rock. Aquí na Coruña, critiquei o cartel, critiquei o concello, critiquei cousas que eran criticables, pero eu fixe un vídeo porque me apetecía, a verdad, non por vistas a nada. Pero eu aí dime conta de que eu podo facer e algún vídeo que fixen de alabar un disco e tal, se fixo, o sea, non viral, pero tivo interaccións. Pero nese caso dime conta de que eu agora se fago algo criticando ao máximo e algo que dé lugar a un debate desa maneira, sempre, vai ter sempre, máis. sempre vai a ter máis visualizacións que algo que eu diga o disco Tanxugueiras é moi bo e non sei que. Sí, E tives casos de xente a nivel X que tives eso contigo que diste
Por que pos a niña polaca de primeiro nese de dous? Dos 50 discos que ti escoitaches é o peor? Estou segurísimo que non. Pero que pasa? Se eu fago un vídeo, teño miles de seguidores, e poño de primeiro o disco de Daniel Pose, que acaba de debutar, e digo, es que Daniel Pose acaba de debutar con un 2. E o seguinte disco digo, Pepito Pérez, que acaba de debutar con un 3. Calquera da xente que vai a ver o vídeo vai dicir, ah, pues moi bien, que guai, deixo de ver o vídeo. Pero o que dicías ti, pos niña polaca, un 2. Hostia, hostia, se niña polaca lle puxo un 2, buah, a ver que outro tal. No disco 40, pos Ars de Bogotá, un 4. Joder, hostia, se Ars de Bogotá lle puxo un 4, buah, a ver que máis vai poñer, non sei que. Claro. E está eso que ahora che vou preguntar xa por rematar, pero a tua relación personal cas redes en canto ao proxecto, porque tamén parece que tedes que crear contido dunha maneira, ti subías, por exemplo, onte hai unhas historias, no? Dicindo, non estou habituado a isto, tal, falando do tema, no? Que se os pide unha cousa que eu teño falado aquí moito de, se é orgánico e che apetece facer vídeos, ok, fai trends, fai bailes, fai explicacións de, pero se non che apetece, é jodido, verdad? Ter que o mellor parece que tens que facer cousas que é obligatorio cando tampouco te van a asegurar que Ah, falaba con Volt tamén. Vídeos de cancións nas que el participa que en TikTok teñen non sei cantos miles de reproduccións, non sei canto tal, e que despois vas a ver a plataformas e a canción que ten 400 visitas. Pero o vídeo desa canción en TikTok ten, buah, hostia de visualizacións, pero sí. que ao final non sempre se vai a trasladar a cifras reales do No, tema. totalmente. Aquí de novo un punto medio que creo que, bueno, que é o que se está perdendo nos nosos días, o punto medio. Eu creo que sí estou de acordo en que a día de hoxe son as ferramentas, tristemente, que hai, o destacar as redes sociais e o de conseguir atraer a través das redes sociais. E entonces sí que estou de acordo no feito de, mira, aínda que non che guste, aínda que teñes que facer un proceso de adaptarte e de sacar de ti, se non o fas, que outra cousa vas facer? De que realmente non hai moitas máis alternativas. Entonces, por exemplo, o vídeo que eu subín onte de historias e decía isto de que non son especialmente fan deste tipo de vídeos. Ao que me refería era a ese tipo de vídeos en concreto, explicando de que vai a canción. Eu si son fan, a min gusta moito a divulgación. E, Sí, por que te he exemplo, subido te he subido cousiñas interesantes aí, sí, sí, sí. sí, sí, na miña conta gustame subir vídeos sobre cultura ou sobre cousas que me parecen interesantes en relación cas miñas cancións. Eu fui como cando empecé co proceso en Instagram, en redes, ¿no? De empezar a anunciar o disco, dixen, vale, que podo facer para darlle esa imagen en redes sociais? Pois intentei misturar, crear aí un puente entre, vale, estes puntos, estas cousas que me interesan e as cancións que eu fago. Pois, por exemplo, cando saquei Vago de Meigas, subí un vídeo sobre a cultura das meigas en Galicia, de onde viña esa cultura, da Idade Media e tal. Entonces, aí atopei algo guai, porque me motiva a facer este tipo de vídeos, porque me gustan, porque eu estudio historia e gustame a divulgación, e atopar esa relación ca miña música. Ahora, non me apetecería nada, porque a mí tampouco tería sentido para a música que fago eu, nin os bailes, nin ese tipo de trends, non teñen sentido para min, para a miña música, quero dicir, entonces nunca o faría, sabes? Sí que vexo moi legítimo que a xente o faga porque, pois de aí ven unha cantidad de público, supoño que moi grande, supoño. Entonces a xente faino, pois pareceme legítimo, pero non é algo que a mí me guste. Hmm. Pero sí, ao final un pouco ese punto medio que decía, é que non ganas nada dicindo que as redes sociais son unha mierda e mi música está por encima. Probablemente sí, probablemente a tua música este por encima No, das redes pero sociais. eso xa te digo eu que toda a música está por riba de calquer tipo de contido. Claro, sí, sí, porque se non eres capaz de compaxinar eses dous mundos que ahora están tan hiperconectados, para min vas a ser un pouco infeliz, sabes? Porque toda persona que non queira aceptar que que non é resignación, sabes? Que é aceptar que hai unha serie de medios que nun momento determinado, pois, están aí.
E outra cousa tamén, que eu considero afortunado porque quitei o positivo das redes sociais de decir, vale, como podo facelo? Pois mira, estes vídeos de divulgación ou esta imagen que dou en redes sociais é positiva. Tampouco se trata de que te subas ao barco daquilo que non che gusta. Non tes por que bailar, sabes? É atopar un punto medio e como digo sempre, as redes sociais como concepto dan asco. Pero hai cousas positivas, entonces tes que ser quen de sacar as cousas positivas. Sí, ao final é eso e sobre todo que o que digo eu sempre, o que fagas que sexa porque queres ou porque non che provoca un gran problema. Se as redes sociales ao final te están provocando crear algo moito problema, bueno, tamén Claro. tentar buscar ese punto medio. Mira, vouche facer xa ao final, pechamos esta longa conversa que estamos tendo, pero creo que é moi interesante, moi gratificante con o bloque común 100% que sempre hai. E o primeiro é que me recomendes ou me digas dous, tres artistas, tres grupos que haxa que escoitar. Non teñen por que ser, ni moito menos, proxectos underground, proxectos emerxentes, proxectos escondidos, que si poden ser, pero o que te digas, xente, escoitade isto que mola moito e punto. E que para ti agora mismo, pois igual son cousas importantes. Vale. Estou pensando para ser riguroso. Bueno, primeiro que che vou recomendar é un grupo de rock que é de Madrid, que se chama Toldos Verdes, que é o que máis escoito eu a día de hoxe, o sea, son unha pasada, creo que teñen, mólame moitísimo. Despois, por falar de discos, un disco que estiven escoitando a tope estes últimos meses é o de Natalia Lacunza, que ahora mismo non recordo como se chama, pero creo que ten fai algo que a mí me gustaría facer, que é transmitir como transmite moi ben como a sensación de quién soy, tengo 25 años y no sé quién soy, ese rollo, ¿no? Que eu empatizo un montón y creo que lo leva a cabo súper super ben. Y en tercer lugar, el que podría decir, pero xa falamos del, pero bueno decir a Dani Cormes, porque o seu disco escoitei un montón e creo que ten cancións espectaculares. Non vos tedes que alarmar, creo que a canción número un do meu Spotify ahora mismo. Dani é un tío que interactuamos por redes e tal. Desde aquí, Dani, encantaríame colaborar contigo. Xa o deixo por aí feito e dito. Parece unha pasada todo o que fai. E nada, eso. En tercer lugar, Dani Cormes. Hostia, xente, facedelle caso porque acaba de dar tres recomendacións bestiais. A de Dani, que non está de máis sempre volver a falar del. Eu creo que son moitas veces, digo, hostia, que sempre aproveito a mínima cousa que fago para meter algunha canción de Dani, algunha cousa, pero sempre direi que ten ese hándicap que falábamos antes de ese tipo de disco que igual non é tan comercial e por eso igual non vai a ter tanto percorrido como outros, e por eso creo que sempre que se poida hai que metelo aí. Non meches a Natalia, que eu vina en directo no Caudal o ano pasado, creo que foi, pode ser o ano pasado, ou foi dous. Foi ver en directo e cambiar por completo o concepto que tiña dela e este disco que busquei agora que Nostalgia, pero bueno, N2STAL5IE Sí. e A, que un dios. O Vale, sea, por algún motivo non me acordaba porque de verdade que ten un nombre... é que a veces os artistas vos polledes nomes as cousas que digo, pues complicado, pues está, pero bueno, Sí, mola, está guai. O seu disco mola moito, o que diste ten esa capacidade de conectar e de explicar esas vivencias, non, desa idade. E todos os verdes que se ben é certo non os escoito tanto, vinos en directo no Facela fai unhas semanas que ah, actuaron na sesión que- Bermú. quería, quería ir, pero non pude. Pois en directo molaronme moito, moi guai, así que Eu vino o ano pasado no Surfing, que teñen estiveron ali, de hecho son moi bons, escoitade son estas tres brutales. recomendacións. E agora vouche facer o test psicolóxico da miña canle para saber se eres un psicópata ou non,
Unha das últimas Vale. veces que é moi probable que este test se faga, se hai unha hipotética sexta temporada, ou non o hai ou cambiará por completo, pero débome a min mesmo e teño que mantelo ata o final. Que vamos a poñernos en situación, hora de cenar, na túa casa, Vale. non hai nada máis que cereales con leite. Calquera tipo de cereal, calquera tipo de leite. Ou tes outra posibilidade que é ir a un bar, a un restaurante, onde che van a facer a túa cena favorita, esa hamburguesa, esa pizza, ese plato que ti diste, "Buah, es que esto es lo que comería siempre", pero ese lugar ten unha serie de condicionantes que, si bien a comida cando ti a vexas vai estar perfecta, vai a ter unha presentación sublime, guapísima, desta que ti subes a foto a Instagram e vas a ter máis likes que se subes outra foto importante, non? Isto Vale. é así, pero a cociña, digamos que unha cociña, que ti o sabes, cuidado isto, a cociña ten ratas, a cociña ten cucarachas, a cociña ten unha condición higiénica, moi cuestionable, pero a presencia está ben. Que prefires, esa comida ou os cereais con leite? O plato ten boa pinta, a pesar de que ti sabes que a cociña Sí, dá. ti sabes que esa comida o máis probable é que mañá acabes no hospital, pero ten boa pinta. No, sempre leite con cereais, sempre. Vale? 100%. E entón, agora ven a pregunta clave, porque que vai primeiro? Os cereales ou a leite? Siempre, siempre a leite. Siempre, Siempre. sen dúbida. Sí. Para mí, sí. Vale, Nunca o fixen ao revés, tamén che digo, eh. Nunca na miña vida botei os cereales antes. vale, bueno. Que de resposta, ahora che digo os resultados. Siguiente situación, estás aí ca tua xente, te pides aí unhas pizzas para cenar, vaste, por exemplo, aí ao Fi de Vilalba, vaste aí a Noceda, te vas aí de festival, te vas de concerto, tomas quizáis unhas bebidas espirituosas, non destas que, como sempre digo, o problema non está en que o vaso leve 3 cuartos de whisky, senón o problema está no xeo, porque o whisky nunca, nunca, nin o ron, nin a cervexa será o problema, sempre será Non. outra cuestión. Volves de madrugada, a primeira hora da mañán, a casa, tes un poquinho de gusa, non? Tes aí un pouco de fame, sobrou pizza da noite anterior, contemplas comer esa pizza nese momento no que chegas con fame, sí ou non? Sí, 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 vamos. Sí, sí, 100%. Pero 100% é como a comes? A quentas, a metes aí no microondas, Non, aí o forno e fría, demais, fría, ou fría? fría, fría. Vale, vale. Tortilla e patacas. Con cebola, sin cebola ou dache un pouquiño igual? Con cebola siempre. Sin cebola non me ten gracia. Pero se tivese que comela sin cebola, Non, sí, comería, non comería. terías problema, non? Que dicir, non, No, no, non, no. non farías a de, non, non tiene cebolla, non la quiero, non. Pa No, dentro. no, no, no. Comería igual y sería igual increíble, pero si puedo ter cebola, moito mellor. E como estaría feita esa tortilla? Mazacote, punto intermedio que parece que está moi feita pero que abres e sale el huevito, ou estilo Betanzos aí que todo navega no ovo? Para min non pode haber un huevo por ningún lado. O sea, ten que estar jugosa, pero eso do huevo no plato, no, nada. Ten que estar feita. Jugosa, pero que non se esparza o huevo. Pois Mm. unha vez analizados os resultados, A ver, temos un 10% de psicopatía, non está mal, un vale, pouquiño, está ben, porque sempre moi cereales bien. con leite, sempre a leite primeiro, din os estudios, non o digo eu, a pizza sempre se come cando se volve a esas horas, e sempre, sempre, sempre se come fría. E a tortilla, se pode elexir unha cousa con sin cebola, non pasa nada, pero se debe aceptar, según os estudios, poder comer de outra maneira, porque a tortilla de patacas estamos falando dun manjar que de por sí é de calidad suprema. E ti agora acabas de dar ese 10% que dixes ti que non pode haber nada, que ten que estar jugosa, pero non pode haber aí o ovo no plato e tal, que é o que che dá un 10%, porque que haxa ovo no plato ten esa gracia da tortilla, pero non pasa nada, un 10% de psicopatía creo que é unha cantidad aceptable e está ben, realmente. Algunha convidada deu un 100% ou números moi altos? Sí, fai pouco, e foi Nuno que veu por aquí con Porto Santo, co seu novo proxecto, e deu o 100% de Ai psicopatía. Dios,
E foi Todo mal, todo mal. a única persona, porque el dixo que a tomar por culo os cereales, se iba ao bar, Eso la pizza, pégalle moito a Nuno, eso. e a pizza que dixo que sí que a comía, pero claro, o porcentaje de psicopatía ven cando el dixo que a quentaba, que non contemplaba outra opción que quentala, e a tortilla que o máis mazacote posible. O sea, dixe eu, bueno, se tiña que ser alguén un 100%, estaba claro que tiña que ser Nuno. É verdade, é verdade. O do restaurante pégalle moito, Sí, sí, no, no, O restaurante... tiña que ser. Pero bueno, tío, un 10% está ben, e como sempre digo, tivemos unha conversa con reflexións, con opinións, moi interesante, e ao final este test que non ten sentido ningún, pero que, bueno, Ah, hai que darlle un toque, e o que sempre digo, non pasa nada, porque isto é o final, co cal, que o final sexa baixo, o resto mereceu a pena. Así que, tío, mil gracias por pasar por aquí, gracias a mil ti, gracias Dan. polas túas reflexións, polas túas opinións, sempre direi que estas conversas nas cales vos abrides ou explicades ou vai máis alá da música en sí son as que dan sentido a que este proxecto siga adiante e faga este tipo de conversas. Pero moi guai, eu moi contento tamén, creo que as túas diriges moi ben, as túas preguntas son moi interesantes, así que mérito teu tamén, e que moitas gracias por invitarme e super ben, o sea, moi contento, moitísimas gracias. E se alguén chegou aquí por ti, alguén que non coñecía o meu proxecto, hai 281 conversas previas, algunhas son con artistas que pasaron varias veces, é certo, pero 281 conversas que non hai que velas todas, non é necesario, algunha que outras si se poden ver, pero que sempre pido, que sempre digo que o importante é que miren o radar con tal artista, tal grupo, vayan á plataforma digital favorita que teñan, escoiten ese artista, que estou seguro que máis de un proxecto que pasou por aquí van a telo como o seu novo proxecto favorito ou un dos proxectos que van a escoitar. E no que Seguro. respecta ao futuro, quedan unhas cuantas conversas para rematar a tempada. Posiblemente sexa contraproducente rematar unha tempada dun podcast de por sí finais de xullo, como seguramente isto vai a pasar, pero é que hai cousas que teñen que ter suceder e non podía deixalas para o futuro porque o futuro é moi incierto e non sei o que pode pasar. Así que, estad atentos ao que vai a vir, xente, porque aseguro vos que o final da tempada vai a ser do máis loco e do máis brutal que pasou por aquí, como estades vendo nas últimas conversas, con proxectos tan interesantes como o de Aprendiz. Así que vémonos na seguinte charla, xente, e sobre todo, vémonos onde haxa música en directo, e se esa música é a de Aprendiz, que máis podemos pedir, xente? Ata a próxima, chao, chao.